Pois moitísimas gracias por vir ata aquí. Hoxe temos a honra e o gusto de poder convidarvos a esta roda de prensa para facer a presentación do 13º Festival de Curtas de Redondela en Curto. Como sempre, pois, a persoa que está levando o cargo da dirección do festival, Fernando Collazo, a miña esquerda, e a persoa que ven representando a Asociación Andaina, que tamén participa neste festival. Teu nome, por favor? Lara Naya. Lara Naya. Ela vai nos falar polo miúdo dunha sección que hai dentro do propio festival dedicado pois, á integración e inclusión con persoas con necesidades e con capacidades diferentes, que é unha dimensión que nos fai diferente e que ten o seu propio peso dentro do que o Festival de Redondela en Curto. Nesta edición hai un pulso diferente, hai un traballo diferente dentro do que a planificación. Levamos xa dende o mes de febreiro traballando para que todo saia en condicións. Logo Fernando nos comentará como foi esa planificación e o número de aspirantes a gañadores dentro deste certame e as seccións que se siguen a traballar dentro deste festival, que son dentro das tradicionais, dentro do que é o festival tradicional. Logo temos a de Curtísimas, os de Galego e, como non, a da sección Andaina. Nesta ocasión, a novidade máis importante é que este festival consigue sair do que é o propio término municipal de Redondela e poder achegarnos dentro deste espírito que nos invade metropolitano de poder chegar a outros concellos e facer tamén esta laboura en centros escolares do concello aquí tan próximo como é Sotomayor. E facemos tamén a implicación de centros escolares tamén por primeira vez dentro da parroquia de Chapela. E un esforzo máis para poder facer chegar estas curtas á rapazada para que teñan unha visión do que son estes traballos e a implicación que poidan ter a través dese traballo de implicación e de inclusión que se fai dende a propia Asociación Andaina. Por parte do Concello, apoiar e desexar para que isto sexa un novo éxito de programación, de difusión e de público aquí no noso Concello. E, sin máis, darlle a palabra a Fernando para que nos conte un poquinho máis polo miúdo o que el queira destacar desta nova edición. Bueno, pois 13ª edición xa do Festival Redondela en Curto. Darche a benvida a Teresa como Concelleira de Cultura e primer ano a cargo do que é Redondela en Curto, que este ano que nos organiza o Concello de Redondela. Digamos que cambian como estaba sendo ata día de hoxe. Redondela en Curto, digamos que é o que está colaborando. Pois este ano comezamos como todos os anos cunha selección previa de curtametraxes na que normalmente abríamos o prazo no mes de outubro a selección de películas. Este ano abriuse bastante máis tarde, abriuse en xaneiro, xa que estivemos negociando co Concello. Abrímolo no mes de xaneiro, abrimos solamente un mes, o que antiguamente viñan sendo 2 meses e medio de prazo de inscripción. Este ano abrimos un mes coas plataformas digitales que levamos anos traballando con elas. Isto que nos fai é chegar xa directamente a todo curtometraxista que traballe neste formato de cine. Decir que, recibimos menos películas que en anos anteriores, que andábamos sempre polas 700, este ano andivemos polas 500, pero foi solamente un prazo de un mes, o que si nos fixo a nos a Redondela en Curto foi un traballo bastante máis preciso que en anos anteriores, xa que tiñamos máis tempo para visionar. Houbo que poñerse xa desde un principio a ver as películas, non solamente as que compiten á sección oficial, xa como dixo a Concelleira, senón a sección Curtísimas, a sección Galegos e a sección Cine no Ensino. E nada, de aí partiu unha previsualización das 500 películas e decidimos seleccionar as 16 que van a concurso na sección oficial, que xa o ano pasado en anos anteriores tiñamos solamente un único premio, que era o premio do xurado, o premio do público. Este ano volvimos a abrir premio do xurado e premio do público. Premio do público son 1.000 euros e premio do xurado 1.500, nos cales o Concello de Redondela pon a cuantía total para estes galardóns. Logo, dentro de cine galego, como fixemos ao ano pasado e anos anteriores, temos un apartado para promocionar o cine galego, a igual que a sección Curtísimas, e igual que Cine no Ensino, o cine con discapacidade,
donde xa entra a Asociación Andaina. Para abrir o festival este ano, pois, bueno, temos aí 3 actores, con Miguel Borines era o cuarto, que de feito era el quen tiña que estar hoxe aquí na rolda de prensa, disculpalo que non puido estar, na que no acto principal de apertura, primeiro temos un mini concerto de Tatán, con Alberto Vilas, de aquí da Vila, os dous, na que van a tocar uns temas de bandas sonoras, temas inéditos para este festival. Logo xa o acto de apertura virá a cargo, como ben dixen antes, por parte do actor local Miguel Borines, que este ano nos acompañan ao festival, Isabel Naveira, Miguel Blanco, esquézome de Lucía Regueiro, actores e actrices super recoñecidos en Galicia que nestes momentos están despuntando pola teleserie de Serra Moura. Pois para a Asociación Andaina este ano é o noso 5º Festival de Cine e Diversidade para centros educativos. Estamos moi contentos de Andaina porque este ano hai un gran éxito de participación de centros educativos, é unha sección que se está sentando ano tras ano. Para nós, dende Andaina, a sección Cine na Escola pretende acercar e normalizar a diversidade funcional, a vida das persoas con diversidade funcional aos escolares. Creemos que ensinarlle a diversidade funcional aos escolares dentro do ámbito educativo moi importante para crear adultos sen prexuizos e que se sean máis libres. Este ano, como dicía, estamos moi contentos porque hemos logrado triplicar o número de escolares que van a asistir a estas proxeccións dos curtos. Serán casi 1.300 nenos os que verán os curtos da sección Andaina, tanto nenos que pertencen a primaria, secundaria e ciclos de formación. Ademais, este ano temos como novidade que levanse as proxeccións, como decía Teresa, ata a Vila de Sotomayor e tamén para a Vila de Chapela por primeira vez. Vamos a xuntar a centros escolares, a 15 centros educativos que veñen tanto desde Sotomayor, desde Chapela, desde Vigo, desde Pontevedra, como dicía, no seu afán de amplitud metropolitana. Este ano, ademais, temos como novidade tamén que van a participar en cada uns dos días das proxeccións que se fan o luns, o mércores, o xoves e o venres da semana vindeira. 7 ponentes de excepción, persoas todas vinculadas co mundo da diversidade funcional ou persoas con diversidade funcional. O luns temos a Martín de la Vega, que é un chaval de 18 anos, que é campeón mundial de tenis en cadeira de roda, está ao nivel de Federer e Nadal, pero en tenis sentado. O mércores temos a Chano Rodríguez, moi coñecido campeón paralímpico. O xoves temos a Sisi Freire, que é educadora social, é unha persoa cega e nai dunha nena con diversidade funcional. E outras das novidades que hai este ano é que na xornada do venres, que se fai en Chapela, no Multiusos de Chapela, en no que van a participar os institutos que teñen ciclos con ciclos de integración social ou de asistencia a persoas en dependencia. Vai se realizar unha mesa redonda na que van a participar persoas do ámbito da diversidade funcional, como Alex Gómez, que é un estudiante de integración social, é unha persoa co síndrome de Asperger. Despois temos a Paula Verde, que é nai de unha persoa con diversidade funcional, con autismo, a Pedro López, que é director do Centro de Día aos Cortizos, e a Uxío Pérez, que é integrador social. Volver a destacar o contentos que estamos porque a verdade é que este ano chegar a 1.300 escolares, poder compartir con eles os curtos que están realizados ou que teñen temática de diversidade funcional para nós é moi importante. E agradecer tanto ao Concello de Redondela e como sempre a Cuchi Carrera polo seu compromiso sempre ca Asociación Andaina.